Bueno, vamos. Boas tardes. A rolda de prensa que facemos sempre antes da celebración. Saben vostedes que hai unha rolda de prensa convocada ás 6 da tarde, convocada por José Luis Baltar, e creo que o que temos que facer é un traballo que permite albergar esas esperanzas. A partir de aí, a realidad da Nova Galicia Banco e todas as medidas que foi tomando sexan suficientes para seguir gozando. O presidente do asunto que dixo é que non... O que vamos a tratar no comité de dirección é a constitución e funcionamento por primeira vez, cando menos nesta etapa, dende o ano 2006 do Partido Popular de Galicia, e eu creo que incluso antes tamén a funcionamento periódico previamente establecido do que se ven a chamar en política os maitines, ou unha reunión que faremos en principio cada 15 días, en a que estarán representados todas as áreas de interés político do partido, por así decirlo. É dicir, un órgano pequeno na súa composición de 6 persoas as que lle otorgamos a máxima representación dentro das súas esferas de actuación política e que o que intentarán é coordinar toda a acción política dos diferentes representantes que ten o Partido Popular en cada unha destas esferas e que lle reportará contas da súa acción o propio Comité de Dirección, que é o máximo órgano, xunto co Comité Executivo, que o Partido Popular de Galicia ten entre congresos. Xa digo que empezará a funcionar de xeito inmediato, unha vez que se coñeceron xa a distribución de responsabilidades no Congreso e no Senado, e do que lle toca encargarse os diputados e deputadas e senadores e senadoras galegas, e, dende logo, agardamos que sexa un síntoma máis da unidade, da coordinación e do querer facer as cousas ben que intentamos facer no Partido Popular de Galicia. E aí aproveito tamén aquí para decir que desexamos que sexan capaces de chegar en algún intre a este nivel de coordinación os outros dos partidos con representación parlamentaria en Galicia, aínda que, por desgracia, e digo por desgracia porque sempre reclamamos dentro do Partido Popular de Galicia que se queremos sustentar como partido un goberno forte, necesitamos tamén que os partidos que representan a oposición teñan un mínimo de unidade, un mínimo de coherencia para poder facer unha oposición constructiva.